na sesión anterior. Apróbase. Sí. Ben, como o segundo punto é a toma de posesión do concelleiro do PSDG-PSOE, don Matías Ezequiel Cerarrayán Velasco. Non sei se queres xurar ou prometer, se queres ler ti ou che leo eu. Lee. Lees. Acércate aquí un momentinho logo. Entonces, dice, xurades ou prometedes pola vosa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas de cargo de concelleiro do Concello de Chantada Mordeadade a el Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Prometo. Benvido. Muchas gracias. Podes tomar así. Oye, Elena, non te vayas. Sí. Se non te importa. O tempo xa pasou. Non, non. Sí. Espera un momentiño. Para que? Ao mesmo tempo que, bueno, xa o falamos o día que ti non viñeche, non? Pero ao mesmo tempo que lle damos a benvida a Matías, despedimos a ti tamén. Para mí e para todos os compañeros foi unha honra conocerte nesta tesitura política e a túa, digamos, actuación aquí foi exquisita, desde o meu punto de vista, supoño que dos demais tamén. Entonces, oye, quedamos a túa disposición para calquer cousa que, oye, que podas reclamarnos ou pedirnos ou que sexa, igual que se seguirás sendo concelleira. O sea que, bueno, temos unha deuda contigo que se aceita a lei e anduveron facendo o cambio aí das... No, pero... eso é unha cousa personal, non? No, pero... O personal aquí non debería ser. Bueno, bien, pero estas obriñas que vai facer a empresa, cando termine de facer a reposición todas das lámparas, ten aí 3 cousas para facer e ganarse. Unha delas é o cambio aquí. Vale? Bueno, veña, gracias. Chao. E a ti, Matías, oye, é bo ter outra persona xoven na corporación. O baixo. Despois de mí. Xusto. Que vos oi? Non é eso. Oye, pero benvido. Pues muchas gracias a todos y todas. Non fai falta de dicirxo, oye, tocounos a nos gobernar nesta legislatura, vos estades na oposición, pero estes na oposición, estes no goberno, o que temos é que facer todos traballar para o noso povo, non? Entón, aquelas inquedanzas que teñas, conjuntamente co teu compañeiro, con Mariano, oye, este é precisamente o pleno onde se deben plantexar, pero independientemente dos plenos que hai, que son cada 2 meses, como sabrás, hai outras maneiras de acercarse a calquera dos concelleiros e, oye, que tedes aquela cuestión ali que dá pena ou aquilo que fixestes que me gustou moito, é o que dicen os ciudadanos, o sea que este tipo de cousas que estamos abertos a calquer, digamos, por supuesto, colaboración e calquer crítica tamén, non? Entonces, benvido, deseixoche moitos éxitos, inda que sean desde a banda da oposición, e, bueno, pues, verémonos máis veces que nos víamos antes. Ti sigues en la línea, non? Sí. Gracias. Ben, pues, boa tarde, benvido, e empezamos entón ca sesión plenaria. Pasamos ao punto 3, e conta xeral do 2023, a aprobación definitiva. Encaminhouse pola Comisión Especial de Contas do 29 de xullo de 2024 e posteriormente do 3 de xullo de 2024 como sede. Encaminhouse favorablemente e acordou primeiro aprobar a conta xeral do exercicio 2023, segundo emitir a conta xeral aprobada xunto con a documentación integra ao Tribunal de Contas tal como establece o artigo 213.3 do texto refundido da Lei Reguladora das Haciendas Locais 2/2004 do 5 de marzo en cumprimento da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de estabilidade orçamental e sostenibilidade financeira e demais normativa concordante ao Ministerio de Facenda e ao Ministerio Público. Ben,
Entón, estaba sendo máis positivo do que me toca agora a mí na intervención, non? Porque a conta xeral é algo que a veces pasa un pouco por alto, pero realmente incluso ten máis importancia que o orzamento, porque o orzamento é unha previsión e a conta xeral é a realidade, non? Entón, o orzamento, por exemplo, contiña 45.000 euros para emerxencia social, pero despois iso modificouse e ao final só se acabaron executando 4.000. Todo un récord, porque outros anos a execución era máis ou menos sobre o 40 e pico, 50%, este ano quedou moi por baixo diso. Entendemos que cando falamos con colectivos do terceiro sector, como pode ser Cáritas ou outros, pois a nós o que nos trasladan é que existen moitas necesidades e que incluso están desbordados. Entón contrasta un pouco iso cunha execución tan baixa no ano 23 en emerxencia social, non? Pero bueno, ese é un exemplo moi concreto. Índonos, digamos, ao conxunto dos datos, a mí o que me chama a atención é que foi un exercicio onde o gasto superou con moito os ingresos, non? Estamos falando de que houve uns ingresos 8.300.000 euros de ingresos, redondeando, e en gastos 9.970.000. Entón, isto, lóxicamente, pois, xera un desfase moi importante entre ingresos e gastos do propio exercicio, que supera o 1.600.000 euros, e que só axustarse co remanente de tesourería para gastos xerais de outras anualidades, pois, permitiu acabar en positivo. Entendemos que isto responde a algo que xa viñamos dicindo nas contas xerais de outros exercicios, como foran o ano 22, o ano 21, o ano 20, que falábamos de execucións baixas. Iso foi creando un remanente e un remanente que se gasta no ano 23. A estes datos hai que engadir que hai un volume de facturas que supera con 8 millón de euros reparadas pola intervención, polo tanto que non se axustaron o que está na lei de contrato do sector público, e temos, polo tanto, que no ano 23, ano de eleccións, hai, digamos, un gasto récord en obras, sobre todo camiños e pistas, 1.800.000 euros, que se aproveita o remanente que se foi acumulando de outros anos, cando esas necesidades non apareceron no 23, senón que viñan detrás, e xa se pudiera executando e cumplir antes, e o que acabou acontecendo, pois, que foi que estábamos xa en plena campaña e seguíase facendo actuacións a troche e moche, non? Para nós, eso non é o xeito de actuar, e non compartimos para nada, pois, este tipo de xestión. Pode ser que funcione electoralmente, non o discuto, pero, desde logo, nunca imos apoiar este tipo de prácticas. E despois, bueno, tamén vemos que crece anualmente o que se vai destinando para concesións e, bueno, o que se chama ahora externalizacións, ou chama de privatizacións, varias, e que temos que ter en conta que seguramente algunha se vai a incrementar sustancialmente neste exercicio ou para o vindeiro, como pode ser o de Sogama, porque o modelo de incineración bruta que está facendo a Xunta, que desde Europa se lle deron toques, ao final trasladan os costes aos concellos, algo injusto, que xa temos falado tamén aquí, de como a Xunta crecentemente traslada costes aos concellos mediante co financiamento do centro de día, co financiamento da escola infantil, o SAF, que cada vez é unha lousa máis grande sobre os concellos. Estamos falando de que se gastou en Chantada o ano pasado 938.000 euros na empresa do SAF, e que seguramente esa cifra se vexa co novo contrato pois incluso incrementada, mentres que as transferencias da Xunta non chegan nin de lonxe a iso, e as que achega tamén a Diputación a través do Plan Único pois non son suficientes para compensar o que a Xunta non achega. Entón, bueno, foi un exercicio onde tamén estamos nun contexto alegre en canto a posibilidades dos concellos en relación ao que pasou despois de 2008, porque se suspenderon as regras fiscais, por un lado, e porque houve os fondos, bueno, os fondos Next Generation, entón se fai que, por exemplo, só transferencias do Estado pois andan nos 4 millóns de euros, se sumamos todas as partidas de ingresos do Estado, outro tanto da Xunta, entón, bueno, estamos recibindo, digamos, achegas importantes, e iso estáse traducindo, lóxicamente, pois nese gasto elevado xunto ao remanente de outros anos. O que pasa é que, bueno, nós seguimos vendo que hai toda unha serie de cuestións, sobre todo no medio rural, que siguen sin facerselle frente, como é, pois, traídas de auga, sumidoiros, servicios que consideramos esenciais, que en moitos outros concellos de menor entidade polo país adiante xa levan moitos anos feitos, e que aquí, pois, temos aínda, digamos, que facelo prácticamente todo, non? O que no medio rural, pois, todos estes servicios básicos, pois, non existen. E aínda hai tamén bastantes pistas que ainda necesitan tamén atención. Pero, bueno, o que máis nos vai levar a votar en contra é precisamente pois, ese gran volume de facturas con reparo, ese tipo de actuacións que se fixeron en precampaña ou en campaña electoral e que non compartimos,
é que entendemos que o que hai que facer é executar o orzamento ano a ano, pode sobrar algo, pero non ten sentido irnos a execucións do 80%, e despois no ano das eleccións, pois que pase isto, que se ingresen 8 e se gasten 10. Entón, nada, esa é un pouco a nosa visión sobre a conta xeral. Ariano. Bueno, como xa dixemos por parte nosa outra vez, pues, evidentemente notase moitísimo que foi un ano electoral e que, por lo tanto, as inversións, aproveitando o remanente de tesorería que se inversión co gasto que se fixo, pois respondeu a eso, un gasto electoral, un volumen moi importante e moi alto. En canto ao diñeiro gastado. A nos gustaríamos que este tipo de actuacións non foran concentradas cando existen pois, eventos electorales para sacar o rédito oportuno. Nos gustaría que se fixera un plan máis a longo plazo de necesidades de actuacións, por exemplo, en camiños, vistas pois, co estado de moitas vías, sobre todo no día. Foi un volumen moi importante gastado e tamén chama a atención o afán recaudatorio por parte do Concello. Quero dicir, e despois máis adiante, pois cando me toque no tema de preguntas, non se aplicou ninguna bonificación fiscal, por exemplo, o tema das edificacións que existen nas explotacións do medio rural. E en un dos concellos, un volumen importante en explotacións agropecuarias e que, por tanto, había que pensar un pouco en bonificalas. Quer dizer, que son políticas moi determinadas nas que nós, por exemplo, nos gustaría actuar e deixou que, pues, desde o equipo do goberno non se fai. Evidentemente, imos a votar en contra porque nos gustaría que, coincidindo co tema do gasto en emerxencia social, coincidindo co tema de colectivos máis desfavorecidos que hai que estar un pouco encima deles, que as cousas hai que facelas de outro sitio e, por tanto, nós, se estuéramos o goberno, si faríamos outro tipo de atencións e outro tipo de cousas de outro xeito. E iso é o que ten que decir. Bien. Parece que aquí nos olvidamos de que houve unha pandemia. Entonces, acórdome, no 21, 22, oye, non había empresas para facer obra ninguna, nin se permitía, por así decirlo, non? Entonces, o remanente de tesorería veu extraterrestre. Cando fomos tendo remanente, e digamos, pasando o remanente dun ano para outro, porque non se podían facer obras ou non nos lo permitían, e, oye, o remanente producímoslo nós tamén. Que sería da crítica se en vez de 1.800.000 ou 2 millóns de remanente de tesorería fóramos unha operación de crédito? Que podíamos haber ido. Que dirían ustedes? Entonces, se hai un remanente de 2 ou 3 anos por as circunstancias que non fai falta explicar e aplicamos a un ano electoral, non me gusta o que dicen gasto. Non, é que aquí non é gasto. Aquí son inversións. Todo o remanente de tesorería foi a inversión. Ustedes queren arreglar camiños e carreteras como nós, non? Bueno, pues, a maioría do remanente foi para esas cousas. Este ano, bueno, pues vanse arreglar 7 ou 8 kilómetros de carretera, ou cerca de 10 de carreteras en aglomerado en Quente. Seguiremos o ano, si as circunstancias o permiten, non? Pero vamos a seguir desta maneira, metendo todo tipo de camiños e todo tipo de inversións para darlle o mellor servizo posible aos nosos cidadáns, non? Despois, con respecto a... eu xa lle lo teño dito máis veces, con respecto a esa, digamos, estrategia de que a ver se lle rebaixamos o ICI, o impuesto de construcións ás restauracións, pero se entran 3 ou 4 estados ao ano para modificar ou para ampliar, o que sea, que imagínense, que ainda que non lles cobráramos nada, seguiríamos en dormir, porque estamos falando de migajas. Entón, eu, a verdade é que non os entendo. E está claro unha cousa, algunos de vostedes ou o seu grupo pasaron por aquí, oye, os milagros que fixeron víronse claramente, me entende? Entón, este concello que non ten prácticamente deuda ninguna, non sei se polo do polígono 100 e pico mil euros, me parece que nos quedan de débeda, e chegou a ter cerca de 8 e pico, non precisamente con nós no goberno, non sei de que queren presumir ou de que queren falar.
e as bases impositivas de Chantada son das máis baixas da provincia de Lugo. O sea que tamén podían decir por cando empezades a cobrar a basura no rural, porque é bastante máis costoso, por así decirlo, que os ciudadanos do rural lo van ter que pagar xa este ano, non? Que perdonarlles uns euros nunha licencia de obra, como que sexa. Bien, pasamos a votar. Se me permite unha segunda quenda, Non, porque isto está máis que debatido. pero está contemplada no ROF. Mire, a vostede, ya escoitelle lo mismo nos 3 debates que tuvemos da conta xeral. Entón estamos debatindo aquí tonterías, entende? Entón o tempo hai que aproveitarlo de outra maneira. Pasamos a votar. Eu, en todo caso, Votos a favor? como cuestión de orde. En todo caso, quero que conste na acta que non se me deixa a segunda quenda de intervención. É que non hai segunda Está intervención para está isto. contemplada no ROF. Bien, vale. Contemplo. Votos a favor. Votos en contra. Voto de candidato. Derogación da ordenanza fiscal reguladora da tasa para a prestación do servicio de actividades deportivas. Examinou-se por a Comisión Prometida de Economía, Facenda Fiscal de Contas da 29 de 2024, que propónse ao Pleno aprobar inicialmente a derogación da ordenanza reguladora da tasa para a prestación de servicios de realización de actividades deportivas e actividades de ocio e tempo libre, como está na última da provincia de Lugo, número 299, de 31 de decembro de 2013, publicado desde o dito acordo no Boletín Oficial da Provincia no Tableiro de Anuncios do Concello, aplicándose a partir da data da publicación. Ben, nós xa no que foi na comisión correspondente pois formulamos algunhas dúbidas. A dúbida principal é que, bueno, hai uns 59.000 euros de ingresos no exercicio 23 sobre esta ordenanza. A ordenanza, ademais, recolle unha serie de bonificacións en relación a familias numerosas e a ingresos que sempre vemos que unha ordenanza pois é o equivalente a unha lei a nivel municipal, entón sempre nos parece mellor ter unha ordenanza que a ter unha taxa. Tamén comprendemos que no pleno pasado se nos quitou a potestade plenaria sobre os prezos públicos, e entón pois sería transformar algo que teria que aprobar o pleno, unha ordenanza ou unha modificación da ordenanza, nalgo que non vai pasar polo pleno, que simplemente vai ir pola Xunta de Goberno. Dicíasenos na comisión que seguramente se vai a ingresar máis co novo precio público, pero claro, nós un pouco que dicíamos é que isto parece un acto de fe, non? Porque ao final, se non temos nada palpable e non se tramita, digamos, en paralelo, ou non sabemos que prezos van ser os novos, pois é moi difícil pois apoiar isto. Entón, nese sentido, pois con todas estas reservas que temos non podemos apoiar a derogación, porque non sabemos realmente que é o que se vai facer. É que non o sabemos nós tampouco. Pois estaría ben antes de derrogar algo saber o que se vai facer. Non, imagínese vostedes, como estamos ricos, pois ao mellor derogámosle e non facemos outro, non cobramos tasas. Que non vai ser o caso, pero bueno. Claro que derogamos, bien, vale, imagino que baixaremos o cobro do servicio aos ciudadanos por as actividades deportivas, verdad? Espero que así sexa. Que tampouco descoñezo, parte do que se dixo na comisión informativa, descoñecemos que se vai a como se vai a establecer este tipo de regulación, que se vai a facer, etc. Por tanto, cando teñamos toda a información, podremos opinar, podremos falar con fundamento. Vamos a ver seguro. No, imagino que sí. Só faltaría. Só faltaría. Claro, entonces, cal é o problema? Non estou poñendo problema ningún, quer dizer, do que non coñezo non podo opinar, por prudencia política e personal, ademais. Pero é simplemente derogar Xa. este tema. Xa, non, a derogación parte de ben, a derogación hai unha serie de cuestións que afectan unha serie de cobros por a prestación ou por acollerse unha serie de actividades. Imagino que agora, bueno, imagino que lle baixaremos ese tipo de prezo pois aos ciudadanos. Eu, por circunstancias especiales, ainda fai unha hora ou así enterime que estar no Calasancio en Monforte costalle a uns pais 250 euros. Perdón, pero seu club privado, Pero. En Ourense, non sei que equipo é, cóbralles 300 euros para que teñan entrenador, para que teñan
pabellón, luz, auga e tal. Se lles parecen caras aquí o que dice a xente de fora, as piscinas parecenlles un regalo. E encima deberían saber outra cousa, que todos aqueles servicios que non son básicos, que non son estratégicos, casi hai a obligación de facelos rendibles, que teñen que ingresar para gastar o mismo. Non sei se o saben vostedes, pero bueno, que eso non vai ser o caso. Con respecto a eso, si podo, non sei se estableceu este comigo debate, entón aproveito para seguir debatindo, se está amable, que este fálame de clubes deportivos con competicións estatales ou provinciales e regionales. E entón, aí si é certo que o pai que leva ali o pequeno, evidentemente, saber o que vai a gastar. É un pouco como vimos ese ámbito así. É que hai, o seu compañeiro debería saberlo. Hai un programa, digamos, deportivo que é xogade. Si, ahora non establecido. Estaba yo dicindo. Por xogade pago a xunta. Non lle costa nada a eses clubs que dice vostede, pero, sin embargo, cobranlle 250 ou 300 euros. É que non hai filosofías distintas, quer dicir, é unha filosofía competitiva e unha filosofía de promoción deportiva. Non estamos tomando unha cerveza, que isto podémoslo discutir tomando unha cerveza. Estou sendo respetuoso. Bueno, pero, joder, deixeme falar. Estaba no uso da palabra, cando me interrumpiu usted. Como? Estaba no uso da palabra, non acabara, cando me interrumpiu usted, pois entrei no debate. Perdón. No, pero non sei se acabei. Pero é que non hai nada gratis. Isto sabémoslo todos. O que é gratis para uns casos hai que recaudalo en outros. Entende? Temos que saber de primeiro de EGD. Entonces, indudablemente nos vamos a quitar outras tasas para as escolas deportivas e, olhe, probablemente lles vayamos dando un incremento cativo, porque hai pais das escolas deportivas con sensatez, moitos, e olhe, pero o que estades cobrando é que non chega para nada. Claro que non chega nin para pagar a luz, joder, do pabellón, me entende? Entonces, é unha maravilla. Si vostedes son capaces de ter estas cousas absolutamente gratis, eu para a próxima voto, eu son. Si son capaces de facer isto, hai que mollarse e comprometerse. Non é falar por non estar calados. Ben, pasamos ao punto 4. Votos a favor? Votos en contra? Voto de calidade? 5. Moción do Grupo Municipal do PSDG-PSOE. Modificación da ordenanza fiscal reguladora do AIVT, inspección de vehículos terrestres, do Concello de Chantada. Eu non estuve nada en entendelo. Probablemente por la Comisión Informativa de Interés do Urbanismo e dos Servicios, la 49 de 2024. Por o anterior exposto, instamos ao Pleno do Concello de Chantada a adopción do seguinte acordo. A modificación da ordenanza fiscal reguladora de impostos sobre vehículos de tracción mecánica do Concello de Chantada, onde se contemplen as bonificacións compensativas que debe ter sido defendido a lei reguladora de locais, artigo 95.6, apartado A e B, aplicándose as mesmas en función das características dos motores e clase de combustible que consuma o vehículo e a incidencia da combustión no medio ambiente sempre que cumpran as condicións seguintes. A. Unha bonificación do 75% para os vehículos híbridos con motor eléctrico gasolina, eléctrico diésel, eléctrico gas ou gasolina gas, que estean homologados de fábrica incorporando dispositivos catalizadores aceitados a súa clase de modelo que minimicen as emisións contaminantes. B. Unha bonificación do 75% para os vehículos de motor eléctrico e ou emisións nulas ao que utilicen exclusivamente como combustible biogás, gas natural, gas líquido, metano, metanol e hidróxeno. C. As bonificacións terán efectos a partir do seguinte período impositivo, entre paréntesis, 2025. Bueno, é unha moción, unha proposición que damos ao Pleno, un pouco, pois, para mitigar o que son a utilización de combustibles fósiles no tema de vehículos de tracción mecánica e para potenciar outro tipo de motores que non son contaminantes por tema de... Por tanto, proponemos a bonificación que marca o
a propia lei, evidentemente, é a nosa proposta. Hai veciños que están utilizando neste concello pois este tipo de motores e así non lo trasladan. Tamén se está este tipo de mocións, este tipo de bonificacións están se utilizando xa noutros concellos e, por tanto, nos parece que pode se trasladar si o pleno queda tomado en consideración. Antón. Bueno, por a nosa banda, como xa anunciamos na Comisión Informativa, pois no 2011 trouxemos unha moción de contido moi semellante. Os tres primeiros puntos do acordo eran, primeiro pedíase que se elaboraran informes técnicos por parte dos funcionarios do Concello sobre a viabilidade de aplicar a modificación da ordenanza, que entendo que é plenamente viable conforme a lei, pero para ver tamén un pouco que porcentaxe habría que aplicar en función de cada caso, non? Entón, eso era un pouco o primeiro que se pedía, que ese informe despois se trasladase á corporación e entre os grupos decidir un pouco que porcentaxe aplicar, non? Pareceme que ao mellor así xa de entrada poñer os 75 sen máis, pois pode ser, para tomar un acordo inicial, pois demasiado rotundo, non? Si que podría ser un acordo no sentido de elaborar ese informe que se nos pase aos grupos, comprometerse lóxicamente a que ese informe se faga este ano para poder facer a bonificación de cara ao plan normativo que ten que aprobar o Concello de modificación de ordenanzas e meter a modificación para o próximo exercicio. Despois, tamén mostrábamos algunhas reservas sobre o tema ahora todo ao final, o sector do automóbil é un sector que, como recolle o propio Paces, inda que é letra morta, porque ao final quedou aí e ni siquiera se fixo a memoria, pero é un pouco quen lidera as emisións actualmente, pero que tampouco nos garante que os vehículos a batería reduzan as emisións, porque ao final o coste en materias primas e a reciclaxe cero de momento de todo iso, pois ten un impacto ambiental pois tamén moi elevado que non se debe ocultar. Outra cousa que haxa tamén estrategias de greenwashing por parte da industria do automóbil a nivel global, inda que agora China tamén está competindo duramente aí, hai unha guerra comercial entre Occidente e China en canto ao vehículo eléctrico, pero en todo caso eu creo que a gran aposta que deberían fazer as institucións públicas, inda que no rural temos que seguir co vehículo particular porque non temos alternativas, é polo transporte público e sobre todo polo tren. En ese sentido o Estado español gastou moito en infraestructuras que neglixenciaron o tren durante moitas décadas con fondos europeos e agora parece que o futuro, se queremos descarbonizar, non vai quedar outra que apostar máis cada vez polo transporte público e por un transporte público, lóxicamente, que sea accesible a todo o mundo. Non vale crear un tren de alta velocidade que despois non sea accesible á maioría social, non? En todo caso, centrando a cuestión, nós un pouco, non sei se lles parece ben ao resto dos grupos, a nós o que nos parecería, digamos, neste primer momento axeitado sería facer eses informes técnicos e unha vez que teñamos os informes decidir a porcentaxe que se aplica de bonificación. Se non lles parece ben, pois nos imos apoiar en todo caso a proposta porque vai un pouco na liña do que trouxemos no 2011 e non sería coherente no 11 defender unha cousa no 21, no 11, que no 11 non estábamos na corporación que entramos no 15. Non sería coherente no 21 defender unha cousa e no 24 a contraria. Ben, nos aparte vamos de rechazar a moción porque falábamos a mediodía, tivemos unha comisión de goberno e eu lle decía aos meus compañeiros que, para levar a cabo este tipo de moción tal e como ven plantexada, pois, aparte de reducir ingresos, eso está claro, que se reducirían ingresos, teríamos que meter 2 ou 3 funcionarios. Entón, miren onde está o aforro, porque para contemplar toda esta retaíla de motores desta maneira, daquela, da outra, porcentaje de reducción do 75, doutra reducción para outra cousa, pero ya isto. Entonces, de momento, isto non sei en que outros concellos están da comarca ou non este tipo de cousas. Eu sei actuacións que fixeron os concellos grandes, como pode ser Madrid, onde en Bilbao, en Barcelona, onde tens que ter unha tarxeta no coche para poder entrar, porque se ten máis de 10 ou 12 ou 15 anos xa non podes entrar, e tens que utilizar os servicios públicos, tens que deixar o coche fora, por exemplo, de Madrid, entrar en servicios públicos hasta onde teñas que ir, pareceme ben. Ora, poñenos en chantada con esta cousa toda, que hai que ir polo que se ve vehículos híbridos, pois ao mellor hai 8 ou 10,
Poñerse con esta, digamos, dilucidando todas estas cousas, eu teríamos que poñer a 2 ou 3 funcionarios a traballar nesto. Eu vexo de momento inviable. E aparte desos, os coches eléctricos xa teñen unhas axudas importantes tanto do goberno central como das comunidades autónomas, que se vayan arreglando un pouco tamén. Entón, non sei hasta que punto un concello como de Chantada ten que reducir o 75% a un coche 100% eléctrico, ou non sei que outro porcentaje con de biogás, que do biogás está falando estes días e non ven precisamente. Ben, votos a favor? Non sei se podo contestar unha das cuestións. Vamos a ver, o tema do 75% é o máximo que marca a lei, por tanto, puxamos isto porque nos parecía que este tipo de motores se potenciaron será con este tipo de modificación. Este tipo de coches sabe con que hai que potencialos, con recursos aos ciudadanos, e non con outras. Todo é axudas, subvencións, tal. Esa parte pode decir como ustedes, pero tenéis directamente de las distintas administracións. Eu me imagino que tampouco se pondría tanto dinheiro a reducción ou bonificación deste tipo de motores, porque tampouco hai que ser tantos, pero tamén sería un gesto importante a la hora de potenciar este tipo de utilización. Eu entendía un pouco, non se entendieron. O Cine de Montroso, por exemplo, levou a cabo e acabou probando, por exemplo, que era un pouco de... Bueno, pois a ver se funciona ben. Oye, daqui a uns meses tomamos nota. Eu teño línea directa con Monterroso, e eles preguntar, vale? Votos a favor da moción? Votos en contra? Voto de calidade. Punto 6. Moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE, medidas de seguridade urxentes que precisa o campo de fútbol Sangonera. Determinado pola Comisión Informativa do 29 de xullo, 11, en protocolo anterior exposto, por vos ordenan municipal, facendo os seguintes acordos. Primeiro, cubrir o muro traseiro lateral con material absorbente. Existe material específico para este fin que, unha vez instalado, reducirá as consecuencias en caso de impacto exponencialmente. Algo semellante xa está implementado alrededor de todas estas horas. Primeiro punto, a porta de acceso traseira adaptada a todos os clubes deportivos de chave, algo tan sincero como facilitar aos equipos que empreguen o Sangoñedo a posibilidade de ter operativa a porta traseira permitirá que, no caso de que fose preciso, a ambulancia poda chegar polo camiño secundario que rodea a instalación por detrás e estar máis preto da persoa afectada. Actualmente os clubes non teñen esta posibilidade. Cabe destacar que esta medida é provisional e se debería plantear a medio prazo a posibilidade de ampliar a entrada principal para solventar este problema na súa totalidade. Consideramos que son medidas realistas e útiles, de sinxela realización, así como de vital importancia, por lo que solicitamos que se leven a cabo no plazo máximo de 2 meses desde a súa aprobación, co objetivo de ter o campo funcionado antes do comezo da tempada de 2024-2025. Bien. Sí, bueno, más o menos lo que se acaba de leer, no quiero ser escueto. Esto ya más o menos venía de un estudio que hicimos de cara incluso a las propuestas del programa electoral, incluso antes ya se habían hecho algunas, se trajo aquí una moción ya respecto a seguridad incluso, pero esta era un poco más concreta, sobre todo de cara a ese partido de fútbol del que se habla en la propia moción, y es una medida muy concreta, o sea, se podrían hacer cosas mucho mejor, mucho más costosas, bien hechas, pero lo que vemos sobre todo es que hay un problema de seguridad, que es el muro ese sobre todo del que se habla, lateral e incluso pilla un poquito de la parte longitudinal, que está muy pegado al campo, incluso si nos ponemos exquisitos podemos decir que menos de lo que marca la ley, por centímetros, algo de lo que no vamos a entrar ahora. Entonces, no vamos a criticar simplemente, lo que queremos son medidas concretas, cortas, fáciles de llevar a cabo y que pueden ayudar, después de haber llamado y hablado con los clubes, incluso con las escuelas deportivas. Son medidas que les parecen más que asequibles, creo que son fáciles de llevar, se pueden instaurar rápido y ayudarían sobre todo a reducir el problema, el riesgo que hay de jugar sobre todo por esas bandas. Estamos hablando de un deporte de contacto donde todo el rato hay impactos contra ese muro, por suerte nunca hubo nada grave, pero podría ocurrir. Entonces, efectivamente, las medidas que se buscan simplemente es, sobre todo, ese muro, intentar cubrirlo con material antiimpactos, que en caso de que haya algún golpe, que sea lo menos lesivo posible o lo menos
sí, lo menos accesible posible. Y a mayores, después de esas llamadas, me comentaban que algunas ambulancias no entran por la puerta principal, o si entran y ocurre algo en la esquina, en caso de que ocurra en la esquina contraria, algunas sí que tienen entrado, pero tardan demasiado e incluso me proponían, esto ya no es algo personal, es algo que surge de las llamadas, si se puede habilitar la puerta trasera, se darle una llave y simplemente tener acceso a esa puerta para poder abrirla en caso de necesidad, como podría ser este caso. Son esos dos los puntos: proteger el muro y dar acceso a la puerta trasera a los clubes y a los clubes deportivos. Y después de ese caso, que sea medianamente rápido, justamente porque estamos hablando de medidas de seguridad. Nada más. Ben, pola nosa parte, pois en canto ao do muro, pois o trouxeramos no seu momento, e parecenos que sí, que é algo que hai que facer. De feito, bueno, unha comisión facía a reflexión de que non entendía como tanto tempo despois pois seguimos con isto e só nos acordamos cada vez que hai un problema, pero eu creo que é algo que non é unha actuación, digamos, de feito creo que se dixo na comisión, se entendín ben que se iba a solucionar. Espero que así sexa. En canto da... Claro, vostede non estaba na comisión, pero, bueno, comentáballe tamén ao seu compañeiro que o da chave sí que non o vemos. Parecenos ben o da porta, pero, bueno, tamén habrá que facer cumplir que non se aparque onde non se pode aparcar para que entre unha ambulancia. E o da porta parecenos ben, pero, claro, o da chave non. Hai sistemas que só abra desde dentro, ou, bueno, hai solucións sen terlle que dar unha chave a... non se sabe canta xente, porque ademais ten que estar ali a chave. Bueno, vemos bastante inconveniente o tema da chave, e creo que na propia comisión tamén desde o grupo do Partido Popular se decía que se lleva a dar unha solución sin chave, que nós creemos que é máis axeitada. Pero en todo caso, pois son dúas cousas que son necesarias, que hai que facer, e que agardemos que teñan o apoio dos tres grupos. Bien, eu pregunteille concretamente a Belén por este tema que habían falado outro día. Eu o primeiro punto que plantexan vexo factible. Tamén lles digo unha cousa: me parece que non van a pasar un presuposto, a mellor este ano non o podemos facer, dependendo do presuposto, pois, se é cuantioso, pois teríamos que facer para o ano que ven, contemplarlo nos presupostos e facelo para o ano que ven. Se é pouco e o damos a asumir este ano, sin problema ningún. O das chaves, coincido aquí con Antón, porque lles digo unha cousa: nós temos experiencia de edificios e servicios de utilidade pública que cando había máis de 2 ou 3 chaves, entonces non hai a quen lle reclamar. E concretamente da ambulancia, non o sei, pero teño visto lesións importantísimas nos campos de primeira división, e por aí nunca vin entrar unha ambulancia nun campo. Porque o que vexe é a Cruz Roxa ou a quen sexa, claro, teñen digamos, o transportiste rápido para ir, que antes era a base de, o que sei, a Cruz Roxa iba en andas, digamos, co lesionado, non? Agora teñen o transporte este motorizado, pero a ambulancia nunca entrou a un campo de fútbol. Eu nunca a vin dentro. E que o que hai que intentar é que efectivamente que chega a porta principal, e hasta a porta principal quitarlle o lesionado, que pode ser un xogador ou pode ser un espectador. E a darlles chave para ter a porta de atrás. As chaves están incluso controladas al adiante por un número cativo de personas para poder dilucidar se hai algún problema, alguna fechoría ou que sexa, saber a quen lle hai que pedir responsabilidade. Entonces, vamos a aprobar esa moción, pero co punto este superitado ao investimento que haxa que facer. Si é cuantioso, imagínense que son 40 ou 50 ou 60.000 euros, pois teríamos que deixar para o ano que ven. Estamos falando de 10, 12 ou 15.000, probablemente podamos asumir. Bien, simplemente por hacer un apunte, el tema de la llave no es algo que salga de mí, simplemente son propuestas que me hacen los clubes, yo las traslado a este pleno. Perfecto. Para que aquí quede constancia. Cualquier otra opción, entiendo que la consellera no va a tener problema en hablar con ellos y buscar una solución acorde. No soy yo quien la necesita, la llave desde luego, así que por mí no hay ningún problema. Con el tema de la ambulancia, hombre, pues yo sí que tengo visto ambulancias entrar en campos, tengo visto también situaciones en las que hay gente mucho más atenta, quizás, que tiene que llamar a una ambulancia. En todo caso, lo que buscamos
sea aunque sea chantada, pionera, tener posibilidades de reducir el tiempo de actuación ante una persona que tiene un Pero problema. tuviste entrar alguna vez nunha ambulancia en un campo de fútbol? Sí, claro. Sí. Sí. Buscaré vídeos hace falta, pero sí. Y en todo caso, bueno, el tema de los plazos de si se puede hacer este año, si se puede hacer el siguiente, pues entiendo que, pues eso, como todos estamos de acuerdo en que es algo importante, buscaremos hacerlo lo más rápido posible, así que por eso no hay ningún problema. Bien. Bien, pues pasamos a votar la moción entonces. Introducimos esa emenda aí logo. Sí, aprobamos o punto de almohadillar, non sei se é así ou non, como se lle pode decir. Cubrir, revestir de material E, antiimpacto. oye, afortunadamente, eu iba ao campo de fútbol cando era de barro, non? Fai 60 anos. E afortunadamente nunca houve lesión ninguna grave, non? Pero bueno, que non houbera, pode haber en calquer momento. Que eu te dicía a Belén a mañá, dice, oye, pero que presuposto nos dan? Porque eu entendo que para facer unha separación do formigón hasta o acolchamento debería haber un espacio de amortiguación, porque se pegas, digamos, como se lle chama estas... o acolchado, isto que se pon nos teiros tamén. Oye, non creo que te libren dun golpe tremendo tamén, se non hai unha zona de amortiguación. Sí, bueno, realmente hay una legislación que explica que tiene que haber unas distancias, tiene que haber un material concreto, está en la normativa NIDE del CSD, en el apartado 2. Lo que pasa que, claro, estamos hablando que igual habría o que tirar el muro o que levantar el campo y hacer el campo más pequeño, que tampoco es algo que decidan los clubes, lo que quieran los clubes. Pero vamos a tirar con unas medidas más a corto plazo y que puedan servir. Pero ya Belén ya habló con una empresa de Larín que nos hace otros trabajos y le preguntó si podía hacer eso y al parecer dijo que iba a hacer un presupuesto. Pues perfecto. Vale. A ver qué hacemos. Pasamos a votar entonces el punto 1, que es con el que estamos de acuerdo. Vale. Después lo de la llave y estas cosas para... Además, pero para... Sí, claro. Sí. A día de hoxe, si se queda ver a porta desde dentro, con levantar o vilón, xa está. Non des ideas. No, pero Non digo, des ideas. no, en caso de emerxencia, Vale. a porta desde dentro xa se abre sin ninguna chave. Vale. En todo caso, que Desde sepas que... fora non se pode abrir, Vale, perfecto. pero desde dentro xa se pode abrir, calquer un pode abrir esa porta. En todo caso, si hablas con los dos clubes que son los que me hablaron del tema sobre todo, Ten andar Para todos os ocupantes do bote. Pequena equipa de navegación GPS móvil. Lámparas e focos con potencia para operacións nocturnas. Pequeno dron para a procura de persoas, embarcacións en superficie acuática e ou avaliación de sinistros, perigos de augas bravas, busca de posibles saídas ou accesos do río ou presa, etc. Equipo de rescate. B. Cordas de rescate flotantes e estáticas. Aros salvavidas con corda. Tablas de rescate e andas. Padeolas flotantes. Equipa de primeiros auxilios acuáticos. C. Equipos de comunicación. Equipas de comunicación con empeño suficiente que asegure a comunicación entre operadores e personal de terra. D. Roupa de protección EPIS. Traxes de neopreno para o personal, botas de neopreno, casco de protección acuática, chalecos salvavidas de alta portabilidade, en arnés de seguranza con sistema de liberación táctica. Lanternas mergulláveis. Gafas de mergullo rescatista para unha procura superficial ou traballos en inmersión de pouca profundidade. Formación de personal e procedementos necesarios para contar en unha carreira profesional. Estar en posesión do título PNL para unha navegación básica para poder iniciar o bote. Licencia básica de drones a 1, 2 e 3 de bote. Formación básica e avanzada en técnicas de rescate en ríos e en coras. 35 horas. Curso de técnica de búsqueda de personas en ambientes acuáticos e auxilios acuáticos de soporte vital básico. Formación en operacións nocturnas e condicións adversas. Técnicas de mergullo básicas sin equipa de ar comprimida. Técnicas de recuperación e manexo de víctimas. Ideal estar en posesión de FP formativo en ciencias e protección civil ou titulación equivalente. Aprobación de procedimentos datos e seguros para este tipo de intervencións acuáticas. Remolque adecuado para transportar o bote de rescate. Equipado con sistema de arrastre e ancoraxe segura. Inclúe equipa de carga e descarga rápida. 3. Os presentes acordos remítense a seguintes institucións demandando unha resposta das actuacións que van a desenvolver nas anualidades 2024-2025 para corrigir as deficiencias
asinaladas. Dirección Xeral de Emerxencias Interior, dependente da Consellería de Presidencia, Justicia e Deportes. Diputación de Lugo, Presidencia e Vicepresidencia, Consorcio Provincial de Lugo para a prestación de servicios de dirección que é o Mesa Interdepartamental da Ribeira Sala. Ben, entón a moción, os tres acordos, o que buscan é trasladar ás administracións, bueno, o primeiro acordo que busca é recordar, reafirmar, digamos, pois as competencias que teñen as institucións, é que pois na nosa área pois estamos moi expostos, temos 2 encoros, vimos de situacións que nos lembran precisamente a importancia de ter equipos de salvamento, e temos un consorcio provincial de bombeiros pois que non está dotando, digamos, aos parques do que debería neste sentido. E xa non falemos de cando se cerrou e se sacrificou moitos días o parque de Chantada por cando foi no tema da folga para abrir outros que tamén foi pois bastante discutible, e me lo deixarei. O segundo punto, o que fai é unha recollida do que xa non se nos trasladou por parte dos profesionais que é necesario para que teñan constancia a esas institucións. E que institucións habría que trasladarlle? Pois entendemos que as que están no punto terceiro do acordo, cada unha en diferente grau de responsabilidade, como se di no punto primeiro. Ao final estamos falando de que na medida en que haxa elementos que permitan abreviar o tempo de resposta ou incluso dar unha resposta, porque no momento actual a mí o que me comentan é que nin siquiera sería posible dar unha resposta con garantías nunha emerxencia acuática, pois creo que claro, que a nós como corporación correspóndenos exixirlle ás outras institucións que se poñan as pilas, porque se non o facemos nós, moito me temo que ninguén o vai facer. O que sí que está claro é que as comarcas do sur lucense non podemos ser continuamente unha especie de cinsentas con servicios públicos que ou non existen ou están moi por debaixo dos que se ofrecen pois noutras áreas. Entón creo que nos corresponde demandar que non queremos ser máis que ninguén, pero tampouco queremos ser menos, porque como cidadáns debemos ter os mesmos dereitos, vivamos en Taboada, en Carballedo, en Chantada, en Ferreira de Pantón ou na capital en Lugo. Ben, eu recoñezo que é unha moción que en canto a temas que afectan pois, unha intervención rápida, pois non queren, completamente non queren os embalses a que afecta o Miño, pois está ben documentado. E nese aspecto, na filosofía, no contido, estamos absolutamente de acordo. Si é certo, que o Concello aquí entendo que poucas competencias pode ter. Iso, pois, se hai máis competencias, pois, a Xunta ou a propia Diputación de organismos de outro tipo, non? Pero, bueno, hai que reconocer que o tema é serio, que unha persona concretamente do Sariao que faleceu ali de Borulle e unha desgracia que nos pode ocurrir a calquera. Por tanto, pois esas cousas hai que... E despois, pois, bueno, pois isto... Tendo que, tanto, xa digo, se o Concello si ten competencias respecto destes asuntos. O Concello desde fai moitos anos ven solicitando de emerxencias ano tras ano cousas que agora xa non sabemos que pedir. Entón, ustedes o mellor que tiñan que facer é falar polo vello ou con algún de protección civil e que lles enseñaran todas os aparatos que hai ali. Incluso hai unha zodia, me imagino que sabrán que hai, non? Hai unha zodia e hai un remolque para levala, e no seu momento, cando nos deron a zodia, que hai un equipo de escarcelación tamén que, como lles dixen eu, pois debería de saber cando se estableceu o parque de bombeiros que o Concello de Chantada xa tiña en protección civil un equipo de escarcelación, pero do mellorciño que hai. E agora resulta que ten un o Concello de Chantada e outro o de bombeiros. E tan pronto nos veo a zodia, que fóramos buscar, me parece que fora Pontes de García Rodríguez, me parece. Trouxémola e puxémonos en contacto dixémoslle ao Lobelle, ponte en contacto cos bombeiros e cando haxa algún caso de emerxencia no río ou que sexa, que se poñan de acordo con vos para establecer todas as medidas posibles para irse para o río coa zodia e con todos os equipos que hai. Este ano, como todos os anos, participamos tamén nestas axudas que dá a Dirección Xeral e que fomos por unhas ferramentas que non sabemos o que pedir. E aquí, evidentemente, hai cousas que ao mellor non as temos, non?
Pero esta moción eu diría que é máis digna de mandarla, que, bueno, pues tocarame vela ali a min tamén, no consorcio de bombeiros, cando se reúne a Diputación e a Xunta, pero é que aquí que quere que fagamos. E eu tamén lles teño dito unha cousa, nas mocións, sinceramente, se veñen con 2 ou 3 cousas asequibles, a min gustan. Pero cando se ven con 50 ou 60 temas, é que non, por onde empezamos? É que este é inasumible, joder. E encima non sabemos o que teñen o Concello e os bombeiros, porque este é falar de memoria. Entón, primeiro hai que enterarse. Dice, oye, Manolo, podíanos enseñar o de Protección Civil todos os aparatos que temos ali arriba? Hombre, por supuesto, como non van ter acceso a eles? E despois, a partir de aí, se detecta que faltan cousas destas que son imprescindibles, pois pareceme ben. Ahora, falar de semejante elementos que hai aí para... Pois a verdade que non o entendo. Non o entendo porque faiseme inasequible. Entón, nós vamos rechazar a moción. Primeiro, digolles, entérense de todo o material que hai e que estamos a disposición dos bombeiros cando sexan emerxencias dentro do río Asma, sea na ponte no embalse dos Peares ou sea no embalse de Belesar. Bueno, no miño, o miño é dos dous, embalse, Belesar e Peares. Entón, cando dicen, ainda ocurriu agora estes días, que eu non estaba, un rapaz de Ourense que, bueno, ainda que teñamos os millores equipos do mundo, o chaval, ali queda. Porque, oye, cando hai un caso distes de un afogamento, isto e aquilo, por moitos equipos que vayan ali, bueno, pues rescatarán ou farán o que sexan e tal, pero imposible salvarlo. E, bueno, pues, a verdade é que a min dame gracia e insisto nestas cousas. Exigimos muchísimo, pero para exigir todas estas cousas hai que recaudar. Na medida que dicimos, bueno, pues hai que comprar isto, comprar aquilo, comprar o outro e tal, pero sin facer recaudación, sin facer economía para invertir, imposible. O Concello ten o que ten, unha administración cativa que, oye, fai todo o posible por prestar os mellores servicios posibles, pero os servicios non se poden prestar se non se recauda. Encima, bueno, todas estas cousas, e despois dicir, non, hai que baixar aquel, hai que baixar o outro, non sei, a verdade é que, hostia, os milagros vinos no Novo Testamento, pero podeos creer un ou non, pero eu non creo moito niles, vale? Ben, se me permite... Si, a moción ten dereito a... Ben, en canto a que Protección Civil ten a Zodia, que incluso se fixera un simulacro e estuveramos ali, iso é unha cuestión, e outra cuestión é que o que teñen os bombeiros. Protección Civil é un corpo de voluntarios, os bombeiros é un corpo profesional. Ante unha emerxencia e ante o tempo rápido de resposta, se non tes algo que ti controlas e sabes ben, está da tua mão, pois lóxicamente non é o mesmo, e iso foi o que nos trasladaron os profesionais. Insisto, esta moción está feita con profesionais e con xente que é coñecedora do tema, non é xente que aquí estea pedindo. Despois, sobre o que se pide na moción, a moción ao Concello de Chantada o que lle pide é que exixa ás outras administracións, o sea, que traslade o que se pide nesta moción. Non se lle está pedindo ao Concello de Chantada que asuma, lóxicamente, algo que non lle corresponde. Pero eu non o vou facer, non o vamos facer. Bueno, esa é outra cuestión. Pero un grupo político e trasladan. Vale, esa é outra cuestión. Se non quere trasladalo, di, non quero trasladalo, pero non diga que nós pedimos aquí ao Concello, porque non estamos pedindo ao Concello. E despois, sobre o que di de que hai que recaudar e ter fondos. Si, hai que recaudar e ter fondos, pero tamén hai que gastar os cartos no primeiro. Para min o principal é valerlle a vida, pois ao mellor antes que a parranda da festa. Entón, primeiro será a sanidade, despois, cando teñamos a sanidade ou cando teñamos as emerxencias como hai que telas, pois podemos votar 3 días de festa ou poñer non sei cantas luces como fai o alcalde de Vigo, pero primeiro é o primeiro. Entón, non hai cartos, bueno, porque se quere hai, porque non, entón habrá que priorizar os cartos e iso é política tamén. Non, pero eu digolle, con respecto a esta moción, a Diputación e a Xunta terían que recaudar máis, non me refiero ao Concello con respecto a isto. A moción
manda ao Consorcio de Bombeiros, que neste momento preside o presidente da Diputación, e a Xunta asiste ali con voto, con mando en plaza, nos vamos de comparsas. Podemos escoitar, pero non votamos. Pero, bueno, nun caso distes, si eu vexo que normal, defendo ali como está mandado. A min gustaríame que o conxunto da corporación trasladase, non só o noso grupo político. Por iso o traemos aquí. Se non trasladaríamos a nós directamente. Claro. Bien, pero, oye, vexo tan abondosa, tan tal, que non me entra na cabeza. Eu cando me puxen a lela xa antes de marchar, e hostia, pero ya son, que hai que amarrar máis as cousas, non? 2 ou 3 ou 4 cousas. Si me ven con 50 ou 60, eu tamén teño, digamos que, vergoña. Non quero que outros me toreen e dixo, oye, pero este con que capote ven aquí? Non, oiga, o capote presento cando me parece. Non as cousas concretas e sanas, ou que sexa, non? Pero desta maneira eu non teño por que ir pintar con esta cousa ali, non digo, non vou a dicir o que me viña á mente. Vou facer desde a administración municipal, pois facerme cargo desta ensaladilla. Vale. Vamos a ver, votos a favor da moción, votos en contra, abstencións. Pasamos entón ao punto 9, declaración institucional, perdón, 8, que era unha moción. Moción do Grupo Municipal por Chantada Interior Galego Vigo, promoción do desenvolvemento de actividades cultural e comunitaria /asociativa. Terminouse a comisión informativa o 29 de xullo. A Corporación de Chantada acorda que co fin de fornecer a ordenación de creación cultural de actividade asociativa como responsabilidade e individual jurídica municipal procede a adopción dos seguintes medidas. 1. A habilitación e acondicionamento dun espazo físico para uso como local de ensaio e creación das distintas agrupacións culturais da nosa vila que os solicite. Un horario amplo para facilitar o aproveitamento por parte da maior número posible de organizando e organizado disponible baixo os principios de confianza e responsabilidade. 2. A habilitación e acondicionamento dun espazo físico para o desenvolvemento do dereito de asociación como local de encontro, debate e reunión, e mesmo habilitado como espazo onde incorporar actividades organizadas pola veciñanza organizada e abertas á ciudadanía. 3. A creación dunha bolsa de agrupacións culturais, musicais, teatrais e literarias que tiveran interese en ter proxección pública e ser contratadas polo Concello como parte da Axenda Cultural da Vila. Ben, bueno, a moción non ten, a fundamentación non ten moito que explicar, seguro que todas vostedes están ao tanto de que afortunadamente o tecido asociativo nesta vila pensamos que é bastante saudable, que dá conta tamén dun nivel de democracia importante neste concello e que debe de ser apoiado dende esta corporación e dende a administración local. E en este sentido, bueno, mesturamos nas dúas mocións que pensamos na posibilidade de facer dúas, pero finalmente, como ao final o obxecto é proporcionar un local físico tanto para agrupacións de creación cultural como de asociacións, pois xuntámoslo nunha mesma moción. Unha forma de axudar a unhas e a outras entidades é facilitar un local. Todas as que estivemos algunha vez en agrupacións musicais ou de teatro ou que estamos organizadas en colectivos e demais, sabemos do difícil que é atopar locais para levar a cabo a actividade, algo que se solicita dende hai tempo por parte de moitas asociacións e tamén de agrupacións musicais, e parecenos importante que o Concello promocione na medida do posible esta actividade. Ben, perdón. Non, vos ser vos 4, estamos para que se busquen espazos onde ese tipo de asociacións e entidades poden ser relatos. Non pode ser outra maneira, a súa actividade e ese aspecto que xa digo, nos parece que non vamos a fazer esta actividade. Eu concretamente diríalles que o Concello de Chantada a colaboración que hai cas distintas asociacións é máxima. Este o sabrá tamén porque participa de un ou dúas.
E espacios. Voulles decir, darlles unha idea. Nós estamos nun espacio que trasladarémonos dentro dunhos meses co Centro de Atención Temperá, que estamos na Casa da Xuventude, e vámonos a virnos para aquí. A Casa da Xuventude da Xunta é unha vergoña. Unha vergoña porque un investimento que se fixe ali nos anos 80, creo recordar, entre os 80 e os 90, e está infrautilizada. E ali sí que hai espacios. Entonces, eu que lles diría unha cousa. Tan pronto se pase o Centro de Atención Temperá para aquí, facer unha, digamos, unha comisión e falar ca Xunta a ver que se pode facer con ese edificio, porque, insisto, está infrautilizado. E ali hai espacios, incluso había un pequeno anfiteatro abaixo. Eu teño utilizado ese espacio precisamente con ocasión de participar en cosas destas, ten bastantes limitacións respecto do horario e demais, e despois, bueno, é a Casa da Xuventude, as que xa non somos tan novas non sabemos ata que punto pois é un espazo que este orientado a este. En principio é un espazo que tiña... Espere unha cousa, se está para unha Casa da Xuventude que non se está utilizando ou se está infrautilizando, vamos a destinar outra cousa. En todo caso, a mí, se a Casa da Xuventude fora un sitio onde se poderan habilitar estes espazos, parecería fantástico. A Casa da Xuventude ou calquer outro espazo mínimamente... Imagínese tamén que, olla, o día de mañán trasladaremos todo isto tamén para a nova biblioteca. Pois a mellor hai posibilidades de ter aquí un local ou dous tamén, non? E de que, bueno, pois a intención nosa é dedicado a Museo do Pobo e sala de exposición, non? Este sitio en concreto, a biblioteca, era un dos sitios que pensáramos, pero bueno, tampouco queríamos pechar a moción a un espazo físico e deixalo aberto, se a cuestión non é cal sexa o espazo, senón que exista ese espazo. Pero mira que non temos nos locales, eu son dos que digo, digamos, os espacios públicos, canto máis se usen, no bon sentido da palabra, e se gasten, millor. A pena é que eu non sei con que non falaba ainda onte, verdadeiras atrocidades que se fixaron na época das vacas gordas en concellos pequenos, medianos, incluso grandes, tal, de mastodontes de edificios e que están cheos de moho. Pero, bueno, no concello de Chantada concretamente, todos os espacios que hai nos poñémolos a disposición das asociacións. O que pasa que tenense que poñer de acordo, digamos, hai unha maneira de utilizar a Casa da Música, está que elles pequena tamén para eles, non? No edificio multiuso, pois ás veces tamén nos piden para ter algunha reunión ali, e se están libres sin problema ningún. No telecentro, incluso, no concello, o que se está utilizando o auditorio, que digamos que probablemente sexa o máis utilizado de todo Galicia, non? E, bueno, pois nos vamos a seguir nesa tesitura, deixándolles a todas as... Isto non quere dicir que non fagamos o que lle dixen eu, O que pasa que non vamos a aprobar para comprometernos a de inmediato porque non sabemos. Exacto, sí, hemos falado a ver si... Que somos nós conscientes de que pasa eso, está claro, non somos... Sí. Sabes, Sí. É dicir, eso sabemos. Que todos estamos atados. O que non estou moi de acordo co que dicen, que non hai apoio institucional. No, refírome a este caso concreto e, bueno, despois, No, por suposto, cada... A mí non me consta de que se haya denegado o uso de algún edificio público en ninguna xunta de goberno. Non me refiro Non me consta. para un evento concreto, ni refírome a que as asociacións teñan un local ao que ir de forma habitual, non para unha obra. Vale. Locales para ir distintas asociacións, non un por asociación. Claro, obviamente. É inviable. Eso ten que cuadrar horarios, bueno, entre eles, pero nós ahora mesmo estamos limitados. Espero que esta situación Cambie. cambie. Pero, bueno, que temos falado de facer, se non o permite, a modificación puntual que se fixo para cando se fixa a escola de música e todo aquilo, pois mellor levantar ali outro edificio de 2 ou 3 plantas que nos viría de maravilla, en vez de volver a facer as escaleiras estas que... Un espacio morto, penso que quedaría ben. Pero, bueno, non se fai nun mes, nin en 2, claro. Eso
habría que buscar financiamento tamén, bueno, iso leva tempo. Sí, pero estábamos buscando financiamento para facer outra vez as escuelas. Se eso vamos a cambiar para buscar financiamento para... Si non lo permite... Exacto. Ben, pasamos ao punto 9, declaración institucional conxunta para a unidade da loita contra a violencia de xénero. Non sei se se puxeron de acordo e fixeron por unanimidade. Sí. Sí. Sí, isto é da... Del Ministerio. Da Federación Española de Municipios de Toledo. Non sei. Entón, será de acordo comigo. Explicación ninguna, que isto mellore porque vai a peor. Eu, pola nosa parte, simplemente comentar que está, obviamente non podemos deixar de apoiar esta declaración, pero contido... A ver, dixo o alcalde, non sei por, dixo o alcalde esta mañá, que ao final nos chegou isto da FEN con algo do Ministerio, o sea, que menos que apoiarlo, facelo visible, mandar a ver, que depois, pero non soluciona nada. Non soluciona nada. Eu son a primeira que defende que os actos declarativos e meramente simbólicos son importantes, pero claro, quedarnos solamente niso, ten que haber políticas de igualdade tamén por parte do Concello, serias e reais que repercutan na igualdade, que en teoría debera de ser o que nos leve por mellores camiños. Sobre todo, sobre a defensa do ceo nocturno e o dereito á luz das estrelas. Starlight. Tamén non se poda, con informativo de régimen interior, reunir novos servicios e propónse ao Pleno Municipal para a súa aprobación de acordo. Primeiro, adherir a posible sentada a declaración sobre a defensa do ceo nocturno e o dereito á luz das estrelas nos termos seguintes, con sentidos recollidos na declaración sobre a defensa do ceo nocturno e o dereito á luz das estrelas, concíbese como unha campaña internacional en defensa da calidade dos ceos nocturnos e o dereito á observación das estrelas, aberta a participación de todas as institucións públicas e privadas, asociacións científicas, culturais e cidadás relacionadas coa defensa do ceo nocturno. Preténdese así reforzar a importancia que os ceos limpos teñen para a humanidade, dando a coñecer o valor que este patrimonio en perigo posúe para a ciencia, a educación, a cultura e o turismo. Así tamén destácase o dereito a un ceo nocturno non contaminado como factor de calidade de vida, ajudando a difundir os beneficios directos e indirectos, tecnológicos, económicos e culturais asociados á observación das estrelas. 3. Ao adherirse á declaración de defensa do ceo nocturno e ao dereito a luz das estrelas, conhecido como Declaración Starlight de La Palma en 2017, asúmese como principios os objetivos cumplidos na lei. Segundo, evítase a Fundación Starlight e a citación deste acordo junto con máis documentación interesada para a obtención da certificación como espírito de Starlight a que se refiere esta declaración. Non sei se debatiron ou están de acordo. Se están de acordo... Sí, pola nosa parte, bueno, xa puxemos algunha reserva na propia comisión informativa. Bueno, puxemos sobre a mesa un pouco o que opinamos sobre as certificadoras. Estas certificadoras a min lembran un pouco tamén a aquelas axencias que ainda existen, as axencias de ranking que pouco antes de ir Goldman Sachs á quebra, pois daban unha AAA, todo estaba ben, mentres pagues. Entón, bueno, vanse investir 9.000 euros, ou investironse na consultora esta de Green Drop Global Consulting, ahora todo é verde, pero a realidade é que, claro, a concreción do que realmente se vai facer ou dos espazos non o vimos no expediente. Despois hai, creo que algún concello adherido aquí, claro, unha cousa é o Concello da Veiga, que sí que ten, lóxicamente, un lugar privilexiado e a xente que fai este tipo de observacións astronómicas, pois diche que sí que se axeita, e despois hai outros concellos como Lalín, que supoño que meterían a Serra do Candán, pero aí tamén é con pinzas, porque hai parques eólicos que tamén emiten luz, entón a contaminación lumínica pois é bastante maior do que moitas veces se pensa. De feito, aquí houbera anos, creo que se dirixira ao Concello, ou se me comentaran a min, unha serie de xente que estaba facendo un estudo, que moi poucos concellos lle contestaron, e o daquelas contestaralle como concelleiro simplemente cos datos que tiña de consumo de enerxía eléctrica e cos datos que eu tiña a miña disposición, que lóxicamente non eran os mesmos que podía ter o Concello. Na comisión, unha cousa que comentamos é que habría que revisar os puntos de luz, porque moitos, claro,
emiten tamén cara arriba, non só cara abaixo. Habría que mitigar a emisión, habría que revisar porque en algúns sitios faltan e noutros sobran. Pero bueno, entendo que isto ao final é unha certificación como moitas outras, agora está un pouco en boom eso, orientado máis ao turismo que realmente a baixar o impacto da contaminación lumínica, pero suscítanos bastantes dúbidas que non se aclare pois onde, como e que se vai facer realmente. Entón, bueno, tamén me chamou a atención pois unha parte do propio informe da consultora que fala aí de que, bueno, os pasos que hai que facer, despois hai un determinado momento que di que cumplidas as fases anteriores procederás á emisión do certificado como municipio Starlight, salvo que en casos moi excepcionais fora denegado, ou seja, vostede pague que nós certificamos. A mí lembra-me un pouco tamén o coñecemento que teño do que fai Comos co patrimonio da humanidade tamén moitas veces, non? Mentres non estaban eles na pomada, os encoros eran o talón de Aquiles e denegouse incluso a candidatura da Ribeira Sacra e agora resulta que cando entra a pilotar a candidatura da Ribeira Sacra unha señora de Icomos, que foi tamén que fixo a candidatura de Retiro Madrid, pois agora fala de paisajes del agua. Bueno, pois un queda boca aberto, pero claro, ao final, escarbando un pouco e comparando pois diferentes cousas deste tipo, pois vanse entendendo as cousas. Entón, nada, nós nese sentido, pois vemos bastantes reservas con esta serie de cuestións, pero bueno, fixo o seu investimento, está aí, supoño que a certificación chegará e tampouco, pois, ten máis recorrido a cousa. Sí, por nuestro lado, siendo un pouco sinceros, la verdad es que veníamos con intención de abstenernos, porque por un lado veíamos pros, por otro veíamos contras, las contras un pouco en línea con lo que decía el concelleiro, de que vemos que muchas veces parece casi más que vas a pagar por el diploma que las medidas. De hecho, de los 7.750 euros que hay que pagar por la propuesta, más de la mitad es por inscripción y el certificado como tal. Después, yo supongo que como concello se podrían hacer un montón de medidas y buscar qué hacer para mejorar el cielo del concello sin tener que meternos en estas cosas, pero bueno, entiendo también que tiene sus pros. Entonces, hablándolo con mi compañero, con Mariano, veíamos que, bueno, que sí que es cierto que hay un par de informes o de auditorías que hay que cumplir. Vemos que no podemos estar más de acuerdo en intentar mejorar el cielo de Chantada, entonces, bueno, vamos a dar el voto de confianza, vamos a intentar ver si nos daría pena que se pague este dinero, que se lleven a cabo algunas medidas, pero después no intentar hacer esas medidas justamente, simplemente. Entonces, bueno, es un voto de confianza que sí que queremos aprobar esto y ver si realmente podemos mejorar un poquito el cielo de Chantada y mejorar la calidad. Se agradece. Indudablemente, oye, ahora, si miro para ti vais o meu castellano, se miro para outro lado non me vai ni de coña. Fala usted de que? Non, xa, xa. Fala galego que entendemos todos. Vale. Pero nós no seu momento vimos un tema interesante, sobre todo para darlle unha calificación millor ao Concello de Chantada. Se se anotan outros moitos, será por algo. Non estaremos nós fora de razón, non? E, bueno, pues vámonos a sumar a esta iniciativa, lo mismo que nos sumamos ao de Vila San Flor. Isto será outra, digamos, cualidade máis do Concello de Chantada, se iso nos aproba, supoño que sí. E, oi, os teus que se poden ver, por exemplo, desde Amedo, que é o que me falaba Pamela, e desde o Faro, inda que están os eólicos, pero os eólicos están por detrás. Miras o ceo aquí a direita da fonte ou un pouquinho máis para diante, e menudo o ceo se ve desde ali, non? Libre de contaminación lumínica. Vamos a fazer esta prueba. Nos pensamos que nos vai a salir ben, que vai a ser beneficioso sobre todo para o turismo e para que se sepa que Chantada tamén está participando nesta iniciativa. E non sei se Pamela quer añadir algo máis. Que decíamos que antes de, sí que é verdad que pon que pode que non se cumpla a certificación, porque claro, sí que é verdad que é unha certificadora, pero bueno, é unha fundación sen ánimo de lucro. E de feito o alcalde tuvo unha reunión coa directora, eles poñen moito en valor o tema astrofísico, a parte do tema do turismo, gustaría que así tamén, bueno, cousas culturales ao redor de todo isto. E antes de meternos a facer todo isto, xa se fixeron unhas medicións para ver se poderíamos chegar a cumplir. É dicir, que podemos ter mala suerte ou que pase algo ou que se nunca a certificación, pero esperemos que non, que antes de empezar a pagar, a meter o proceso e todo eso, se fixeron unhas medicións que foron positivas.
pero bueno, antes de pagar a cuota, digamos, de que se nos fixera isto, fixemos os deberes, non? Me parece que foi aquí neste salón de plenos que estuve conectado vía telemática ca señora que, digamos, unha das señoras que domina esta cuestión. A min, en principio, gustoume, e, ole, e polas explicacións que lle dei e polo que conocía xa de chantada, dice que tiñamos, se non un 100%, muchísimas posibilidades de conseguir, digamos, este objetivo, e, ole, non nos vai perjudicar, todo o contrario. E que o nombre de chantada, insisto, aparecen todos aqueles estamentos habidos e por haber que poden puntuar positivamente para distintas cousas, pero sobre todo, neste caso, para que máis vai puntuar é para o turismo, pois pola nosa parte estamos dispostos a seguir invertindo nestes eidos. Non? Pasamos entonces a votos a favor, votos en contra, abstención. Ben. Non sei se teñen algún asunto de urxencia. Non. Pasamos entonces a actividade de control e dación en conta da resolución da alcaldía números 2024-463 e 2024-672, dación de conta de reparos de intervención e robos e preguntas. Ben, a primeira cuestión é, bueno, algo que xa casi nos dá apuro porque xa o traemos moitas veces, pero hai que seguir insistindo, que é a limpeza viaria na vila. Creo que hai que mellorala moito, na rúa do centro, na rúa Fontarcada, creo que hai que retirar os colectores, e a nivel xeral as beiras rúas, pois a imaxe que transmiten non é a da necesaria limpeza, non? Entón creemos que a vila necesita dar unha imaxe mellor nese sentido e trasladamos o correspondente robo. Despois na Praza Lama das Quendas rogamos que se adecente un pouco a praza porque os cubos están nun estado xa todos escarchados, sucios, os bancos, o que é a madeira xa está totalmente deteriorada, pois habrá que pensar en polo menos pois darlle unha volta, non? E na rúa Benigno Ledo está levantada a tapa dun sumidoiro, entón fai moito ruido cando pasan os vehículos, rogamos tamén que se solucione. E a beirarrúa que sobe de Quinteliña cara o que era antes o taller da SEAT, que agora, bueno, é unha tenda, pois tamén hai que limpala e darlle unha volta porque está bastante, bueno, abandonada. Perdón. Sí. Non sei se desbrozaron a carretera que era do Ourense. Non. Non. Despois, en canto ás piscinas, tamén temos algúns robos, seguen sen tapizar os asentos das máquinas, o arranxo da valla da piscina de fora, e a varanda da entrada á piscina que está tamén frouxa, o tema do aire. Despois, creo que van facer ahora unha actuación para que permita, que xa se falou no outro pleno, que permita ás persoas con mobilidade reducida, bueno, adaptar a piscina, e entón, como entendo que se vai pechar, pois estaría ben tamén pois encintar o vaso, que sempre dá problemas. E despois tamén hai un tema de que hai bastante lixo nas inmediacións da piscina, incluso despois cristais nos baños, de botellas incluso de bebidas alcohólicas, entón, pois, ao mellor hai que dar unha volta e controlar un pouco máis pois que é o que se está facendo ali, sobre todo ahora na época estival. Despois... Perdón? Pensei que iban dicir algo. Cámaras. Despois a pista que vai de Líncor a Lugo P 1801 tamén xa ten bastante fochancas, bueno, hai unha, moitas veces, pois, ten bastante tránsito e hai que dar unha volta, hai que anotala nas que hai que arranxar. E outra pista en Fornas de Abaixo, pois a veciñanza pois tamén se dirixiu porque pregúntannos que cando foi das eleccións se asfaltou co plan único unha parte do lugar, pero non se, digamos, arranxou outra entrada, digamos, chegouse ali hasta un sitio que fai ancho, pero despois non se acabou. Entón preguntan cando se vai acabar e se se prevé aglomerar o que falta e se todo o que se aglomerou é público, que eu dixenlles que entendo que sí, porque todo aglomerado ten que ser público. Saben se está previsto arranxado? Hai que botar hormigón.
non vale para entrar ca máquina que distribuye. E saben cando se vai facer? Intentaremos facer este ano, xa lle dixen ali a incluso nos axuda a traballar na Ribeira, para Mindo, e xa lle dixen fai mes e medio dun mes. Creo que está máis perjudicado porque desde onde quedou, por onde entre, pois, salindo de aquí para a carretera de Antas de Ulla, é onde quedou sin arranxar. Vale, despois na miña parroquia hai un camiño que é o Camiño da Porreira que se fixera xa hai bastantes anos, concretamente ainda estaba daquelas o bipartito na Xunta e precisa que se faga o rozado das, entendemos que o prioritario son as pistas, pero cando se poda habría que darlle unha volta porque xa leva moito tempo e está disparada todo o que é o tema da a pista que suba a Porreira. A Porreira, que por a Porreira non... Desde, bueno, Vilardamos, Trasaras, Pai, colle... E hai... Iso no 2000 ou por aí. Claro, agora... Aí deraselle unha volta porque unha traída deixara feito un desastre. E incluso un veciño que mandou cus de, non sei se de Carballos ou de Castiñeiros, a cuneta. A auga pasou por esa variante, fixo unhas fochancas da leche, pero deraselle unha volta. Sí, e estivos incluso o ano pasado na campaña ou por aí estuvérase aí botando terra e allanando, e agora o que é o firme quedou mellor, porque está de terra, lógicamente, pero as beiras é o que está, digamos, que necesita, claro, necesita unha volta por iso moitos anos. Non, pero iso xa se ten rozado. Despois en Sabadelle, cando se fixeron as gabias, polo visto tiraron unhas pedras do valado, que dan nas conetas, despois cando volvan a entrar a maleza, hai algunhas que son grandes, e pódense meter os coches elas, ao mellor habría que repasar o que se fixo. E despois tamén lles quería preguntar... Está previsto esta semana. Despois tamén lles quería preguntar por unha proposta que levaban vostedes no seu programa, que era a de xestionar co Consello Regulador da Ribeira Sacra a creación dunha oficina de asesoramento para adegueiros da subzona, nós entendemos que tamén teria que ser para viticultores. Non sei se fixeron xa algunha... Si, eu estou cansado de dicir yo presidente do Consello Regulador, pero penso que non vai ser fácil, non vai ser doado, non? E, máis, o vicepresidente de aquí de Chantada teria que intentar tamén botar unha man, pero agora están co tema de a ver como se fai co viños tintos que están almacenados e tamén coa uva que vai quedar sin recoller porque hai bodegas que xa lle comunicaron aos propietarios que se fixeran cargo da uva porque non lle la iban a coller. A problemática maior, digamos que nestes momentos é esa. Independientemente de moitas oficinas que, bueno, para serles sinceros, penso que no Consello Regulador estáse gastando diñeiro e gastando diñeiro en moitos salarios que a hora da verdad non sei que rendimento dan, porque, oye, despois chámasenos aos alcaldes para que quitemos as castañas do lume. Oiga, aquí as castañas cada un que as súas, non? Que nós estamos dispostos a botar unha man, falar ca conselleira, pedir tamén diñeiro para destilar litros de viño, pedir diñeiro para que se podan vender as uvas ao mesmo precio que veñen as de Castilla porque se subvencionan os kilos, pero é que o diñeiro é o que é. Entonces, isto é de mallar en ferro frío. Pero bueno, indudablemente, insisto, a problemática das viñas e das bodegas está no consumo do viño tinto e na venta de uva deste ano. Eso sí que vai ser un problema serio. Ben, despois vimos tamén un decreto que se lle solicita ao Concello unha indemnización de máis de 100.000 euros por un camiño en Pincelo. Non sei se nos poden aclarar que pasou aí. Eu podo pedir 1 millón de euros tamén por levar os anos que levo de alcalde, cobrar tan pouco como cobrei. Pero, cada un pode pedir o que queira. Iso non creo que teña moito recorrido, porque, olha, se somos nos os culpables de que veña unha tromba de auga da leche inversa e estropee unha carretera, arreglámola en tempo récord para que se serviran os veciños de Pincelo, pero despois outros daños que se fixeron a persoas individuales e tal,
pois teránse que facer cargos seguros, pero non os outros ciudadanos todos de chantada. A min o que me dá é vergonza que haxa xente que presente algo no Concello desa maneira. Que, entonces sí que apaga e vámonos, hostia. Entón, se entendín ben, o que reclama é pola chea que houbera aquel fin de ano. Que levara toda... Home, claro. Vale, despois temos outra cuestión que é... Temos que facer un pobo novo de pincel. Temos outra cuestión que é... Non ten posibilidades para facer. E o que vamos a facer é que non sei se empezou a desfacer o de Ourense, a planta de arriba. Empezou. Bueno, xa desfixo todo. Vale. E despois temos outra cuestión que é sobre a igrexa de Pesqueiras, que, como saben, pois, desde os anos 50 é monumento histórico artístico, ben de interese cultural, polo tanto, digamos que é unha das pezas centrais do noso patrimonio e tamén pois algo que é un elemento a poñer en valor. E hai algún problema en relación con ela, que é pois que as polas están, digamos, dando no tellado, moven as tellas, eso afecta ao teito, e despois a problemática dos morcegos, onde dous organismos da Xunta pois parece que non se poñen de acordo, que son medio ambiente e cultura. Nós creo que como Concello, pois que lle temos, bueno, o tema das polas creo que temos que solucionar sí ou sí, e o outro, pois, habrá que trasladarlle desde a alcaldía ás dúas consellerías que se teñen que poñer de acordo, que habrá que poñer nas inmediacións pois unhas casas niño para os morcegos, e o que non se pode ter é un edificio desta relevancia, desta importancia, pois así. Eu creo que debemos... As polas dos castiñeiros que hai por lado xa os temos ido a cortar varias veces, non sei neste momento en que situación están, pero sí que lles damos unha volta. E o dos morcegos, como dice vostede, unha especie protexida, e pois non lle é fácil que se poñan de acordo. O que habrá é que taparlles todos os buratos que hai de entrada á iglesia, digo eu, porque a ver quen, como dice vostede, as dúas consellerías, a ver quen lle leva a auga ao seu terreo, un por o outro e a casa sin barrer. Sí, pues, eu creo que nós aí temos que defender o noso, que fagan o que teñen que facer. Despois falaron antes do edificio que se está arranxando aí, que onde está a Policía Local para a atención temperá, e había uns balcóns de fundición que non sei se van poñer agora ou... Probablemente dentro dun mes lles poda facer fotos para quedar ben. Están ultimando a restauración deles. Vale. Penso que vamos a poder presumir de local. Sobre a ordenanza que levamos pedindo varias veces do tema da feira, avanzouse algo? Sí, e vamos a traer a este pleno, pero bueno, hai uns pequeniños flecos. A nosa intención é que no próximo pleno ten que vir para ser aprobada. Pero bueno, non é fácil quitar as ordenanzas para diante. Nos queríamos traer incluso de terrazas tamén, pero bueno, eso ten enjundia as terrazas. Pero bueno, moito me equivoco, senón para o próximo pleno vai a vir a das feiras. En canto á Feira do Viño, nos ingresos vimos que só se lle cobrou ás barracas e nada aos postos de comida, non entendemos que pasa aí. Co tempo que veo non sei como hasta algunha barraca deu algo. Sí, pero por que non se lle cobrou os outros postos? Da pandemia. E hai outro tema importante que non se falou, desde que non poden vender viño tampouco están moi dispostos a colaborar. Non sei se sabía dese dato, pero digo que Sí, pero eu refirme, non ten moito sentido cobrarlle o tempo que estivo a unha barraca que tal, que alguén que pon comidas que dentro do malo está tapado, coberto... Tampouco se descobrou moito, que non abriron. Sí, pero cos outros nada. Cos outros nada, e sí que vai máis xente comer. Non foi un ano tampouco modelo para non é así, habitualmente non é así. Entendo que isto non só foi este ano, que xa ven de atrás. O das barracas non. Non, dos postos de comida. Dos postos, sí, desde a pandemia, estou dicindo. Claro, entón eu entendo que aí que cago falla. A nova ordenanza vai a contemplar eso. A da feira. A das feiras e a das festas de Chantada e a da feira do viño e calquer evento que se faga e utilización de vía pública. Porque é o normal, é o que fan todos lados. Pero temos que ter un instrumento para poder nos
Cobrar. A esa persona, efectivamente, ingresará unha carta de pago nas oficinas municipais, que non ten que fazer. E se non paga, pois non pode ver. Ben, despois hai outro tema que son gastos de representación sen xustificar segundo varios reparos. Home, nós creemos que xa non nos gusta moito que haxa reparos, hai bastantes en temas de contratación, tanto de contratación de persoal como de obras, pero o gasto de representación sen justificar, comidas que non estén ben justificadas, cando nas bases de execución do orzamento, pois se di como hai que facelo, pois é algo que non entendemos. Por exemplo, a factura 300 2024, e despois nos estivemos sumando pois un pouco as comidas que se estiveron facendo entre marzo e maio, estamos falando de máis de 8.800 euros. Entón, bueno, algunhas... Hai meto de Santa Rita, meto da Feira do Viño, pero tamén meto, pois, 8 menús que non están ben justificados, ou, bueno, hai varias tal. Entón, creemos que é algo que no pasado, pero xa antes de entrar nós, creo que se facía mal. Desde que nós estamos aquí non había moito deste tema, e agora que empece así de golpe, pois é algo que non nos gusta. Entón, deixamos constancia de que isto hai que melloralo, e a propia intervención o di, e hai que fazer caso. E despois, xa unha última cousa que tampouco nos gustou demasiado, foi na festa interxeracional, pois que, bueno, non sei. Eu creo que cada un pode facer o que queira, lóxicamente, pero non deixa de ser un acto que fai institucional, que fai o Concello. Entón, se eu estivera no seu lugar, pois non me subiría ao palco a cantar Sigo Siendo el Rei, porque, bueno, se pode facelo nunha noite electoral, pero non me parece axeitado o día dun evento, xa digo, organizado polo Concello. Entón, que culpa teño de que cante máis ou menos ben? Bueno, pero tamén podo subir a cantar, pero esa canción ten tamén o seu significado. Entón eu creo que non é Usted querelle quitar... que non é para facer eso ese día. Querelle quitar a piel ao oso. Non lle quero quitar a piel a ninguén, pero traslado algo que nos incomoda. Se a festa interxeneracional, o único problema que tuvo foi ese, na próxima, en vez dunha canción, botarei dúas ou tres. Vale? E eu volverei a dicir aquí que non me parece correcto. Bueno, pero que me está contando, pero por Dios, hai que pasalo ben, deixarse de ter a cara de aburrido toda a puta vida, e saber reír, joder. Entende? Pregunte a súa compañera se o pasou ben ou non. Entende? Joder, pero con que me ven? Oye, o que me daría é pena andar escondido por aí, oye, voume esconder da xente, non, joder, eu dou a cara e punto. E habrá xente que dirá, que fará o fulano iso aí? A outra xente que ao mellor lle gusta, non lle penso neso. Pero non se trata de se gusta ou se non gusta, trata de que é un cargo institucional. E é un evento institucional. Estou nunha festa, estou para pasalo ben. Xa. Entende? Bueno, nós trasladamos a nosa Aquí queixa. somos cargos. Mira, cando veña ahora a procesión nas festas, seguro que non me ve cantar. Cando veña? A procesión nas festas, irei detrás dos santos e do cura, co debido respeto. O que hai é que saber estar, desde o meu punto de vista. Bueno, pois deso se trata. Claro, e se houve ali dúas ou tres persoas que lle dixeron a unha das chicas que estaban ali, e olha, que temos o alcalde aquí que canta moita posta, veñen por min. É que cantei en muchísimos sitios, xa. E sin cobrar, que ao mellor a partir de ahora teño que pensar en cobrar, que non estou para divertir a monos. Sabe, fora, non lembro. No, como dice vostede, se fora nun ano electoral sería máis delictivo. Dice, olha, este está facendo campaña. Que, por certo, había un concejal de Carballedo que xa falleceu. Entonces tiñamos moita relación, eu xuntábame moitas veces con pai de María, cos concelleiros, viñen aquí tamén a Chantada. E, bueno, pues terminábamos despois das comidas cantando, joder. E dicíamos, bueno, daquel concelleiro, dice, Manolo, ti cando se nas eleccións non lles fales, non lles botes parzamiques, cántalles, joder, porque eu gustaba o cante. E a mí non me dá vergoña, non me dá vergoña que me digan que canto, que bailo, oye, eu paso ben como podo, sin meterme con nadie,
e respetando a todo o mundo. O que non respeto eu é que estamos facendo unhas millores no Eloísa Ribadulla e houve un sinvergüenza ou dous ou tres que, oye, cortaron as bridas do cierre perimetral que estaba, porque está en obra, que termina, me parece, para a semana que ven. Cortaron as bridas e estropearon, que non se van notar, pero vaise notar as marcas que lle meteron ali cos zapatos. Eso sí que me dá a min pena e vergonza, porque eso é tirar o diñeiro, o diñeiro de todos. Iso non me verá facer a min. Pero, bueno, despois outras cousas é que non lle permito que me diga por que cantei esa canción ali desde o palco. É que me subo ao campanario se fai falta de canto, se me pide. Entende? Cuidado, Eu traslado algo que non nos gusta. Que non Estamos no lle noso gusta, dereito de que non lle trasladar. gusta a vostede. Non nos parece xeito. Pero que- non é para dicilo aquí. É logo onde hai que dicir. No Pois pleno, teño o valor que de é un acto dicirmo a público. mí. Estou dicindo, é logo non estou dicindo nun acto No, público. pero é que unha cousa desas personal. No, do momento que vostede está nun evento organizado polo Concello e se sube en calidade de alcalde, pois, lóxicamente, teño que dicir aquí. Non é algo... O que faga na súa vida personal non me importa. Lóxicamente. É vostede libre de facer o que queira. Por Dios. Que pequeniños somos. Mariano. Bueno, vamos a extinguirnos un pouco. Un rogo, un tema de Cartelería de Asuntos Sociales que pase por Cáritas, porque, bueno, casi non medio de comunicación nos dicen para temas de personas que ten dificultades e tal. Se pode ser, vamos. Pero como dixo, pasara por Cáritas. Por Cáritas. Despois tamén nos din que nos que había que dotar a maiores paneles informativos pensaban nestas prontos tomadas meteorolóxicas a xente a xente sigue e veixose por a cantidad de eventos que hai, pois a veces non hai espacio para eso. Pois no tema da rúa do mercado parte da Avenida Monforte que faltan papeleras e tamén a rúa do mercado nos din que é pionir e a veces os coches non respetan moito ese tipo de temas. Tamén, as butacas no auditorio, que os outros días que non casi termino no chat, xa que tamén estou un pouco pesado. No, pero non é por eso. Por pesado, non é? Non é por eso. É porque a calidade que teñen non é moi boa, pero bueno. Ben, despois, en temas de pistas, carretera da Bacariza a Sandiás, ali xa houbera, se mal non recordo, pois, cando fora aquelas chuvas tan potentes, eu supoño que se va a facer as cunetas, non pode ser tan difícil. Aí debe ser unha voltiña aquel acceso que ten unha granxa que se fixo ali, pero necesita para diante unha voltiña. Despois, as pistas da concentración de Laxe, que non sei se aquí, vou preguntar se é competencia do Concello, Sí. Pois que igual que non había que darlle unha pequena. E eu sei que esta non é competencia súa, pero bueno, que é a carretera que vai a Argozón, paralela ao corredor. E dime algúns interesados que o mellor sacan os santos en procesión e van de fuchanca rezando un Padre Nuestro. Digo, para sacar un pouco non? Aí atrás botágaselle uns metros cúbicos de aglomerado frío, bueno, de fresar. Non sei se está ben ou non. Ben non pode estar. Non, está bastante... Todo deixar en molle, comenta así, bueno, nos seguimos de procesión, non hai problema. Non hai problema ningún. No tema do SAF, está vendo algún problema? Alguna queixa no tema do SAF? Non sei se hai demasiadas baixas, algún servicio que non se presta porque hai xente que se... Non sei, non descoñezo. A mí se me fixo a... Mira, este é insostible. Porque o que non pode haber 5 baixas ao mesmo tempo e 7 de vacacións. Pois hai que programalo de outra maneira. E xa se lle dixo a empresa, bueno, pois este ano mellor está nese período de transición e tal, pero ten que haber outra disposición, entende? Que se non hai maneira. Igual hai que apretar un pelín a empresa. Claro.
No, bueno, a Cati xa estuvo con reunión con eles e tal. Despois, na Alameda, as papeleras pasaron bastantes días que non se vaciaban ca periodicidade de cores que debía, pois, Vaciarse. eso. No tema no tráfico na Avenida Xoán 23, a verdade é que eu propoñolle que faga unha brincada. De arriba a baixo, de baixo a arriba. Porque, de verdade, é dicir, eu entendo que é complicado, que non facemos todos e aparcamos, son conscientes. Pero que chega un momento, eu non sei se habrá que ter alguna medida disuasoria, no sentido de decir que ocúpanse pasos de peóns. Aparcase para peóns, é dicir, a veces dame gana de baixar co coche, meterme no medio dos coches e dicir, vale, e agora que facemos aquí? É dicir, que é unha vía importante e que debíamos, de alguna maneira, pois, facer tomar conciencia de que aí hai que... Non estamos precisamente no mellor mes para... Son consciente. Para facer cousas. Estamos mal imaxen por eso. Pero tamén lle digo unha cousa. Eu agora estes días estuve por Vigo, por Nigrán, por Bayona, por Gondomar, e dicía a miña señora, dice, oye, o problema de aparcar en doble fila non é só de Chantada. E cando falaba Antón da limpieza de Chantada, quixera que fora a Nigrán. Pero, bueno, independentemente, nós non temos que mirar para outros sitios que están peor que nós, senón para estar de primeirinhos. Pero, bueno, non é doado, non? Pero, bueno, digolles, en Vigo, en algunhas calles que hai, vindo dos cabalos, non sei se se dan conta, para coller despois hacia Bayona e Nigrán e por aí, bueno, aquilo, eu pasei 2 ou 3 apuros. Porque, oye, vas detrás dun coche porque tes dous carriles de circulación e mesmo diante tú a 10 metros parache e despois esperas ali 10 ou 5 ou 10 minutos para que pasen os outros todo e despois podes te meter ti. O sea que o problema que temos é que queremos ir a todos os sitios co coche. Quero ir á ferretería, vou no coche, despois vou ao Gadis e vou no coche, e do Gadis vou tomar café ao Manis e se podo aparco ali en doble fila, ou no paso de cerca. Esta é cuestión de educación tamén. Sí, bueno, a veces avisar ou... No, isto pasado mes de agosto, e, bueno, nestes momentos hai máis dotación de policía local, polos auxiliares e por aí, a pagar. Despois, ali en Veiga, se dixera outra vez, hai 2 puntos de luz en 2 casas para os pobres, non se ve. En Veiga, na carretera provincial. Non, que pasa nunha moto por aí? Xa non, sí, claro que está en Veiga, pero bueno, digo que na carretera que vai a Veiga, hai ali 2 casas, que teñen, xa lle dixen, pasando adiante, pasando o centro de Cuba, onde é a escola de Veiga. Sí. Claro, se paga, pois... Gracias, Antón. Moitas gracias, Antón. Despois, no seu momento, foi aprobada unha moción aquí para bonificación do 90% do tema das construccións dos estados. Foi aprobada por unanimidade. E isto, eu supoño que habrá que facer unha ordenanza para levarlo a cabo. E afecta, é dicir, e hai exemplos en outros concellos, a ver se no Concello de Lugo e un concello máis, tampouco non moi lexos, onde se aprobaron ese tipo de ordenanzas. Eu diría que se mirar se pode facer. Pola cuestión que ten na economía, sin problema. Pero, bueno, son 2 cousas distintas. Sacou no 23 aprobárase evidentemente unha reducción, pero que afectaba a un tipo de construccións moi determinadas. Esta podía ser máis específico, máis ampla. Quer dizer, todas aquelas edificacións que afecten a actividades, o sea, que sean agrícolas, gandeiras, agropecuarias, eu penso que, non sei, o que pasa é claro, mirará tamén os cartos do Concello, evidentemente. Pero eso para as arcas do Concello é pecata minuta. Pero tamén lle digo unha cousa. Este país ten que irse olvidando un pouco das axudas e das subvencións. O que hai que facer un país rendible. Porque os gandeiros, oye, eu o escoito, joder, e teñen unhas axudas da Unión Europea importantes. Hai quen cobra da PAC 60 ou 70.000 euros. Sí. Sí,
Estelantis ten E despois- axudas para ter agricultura. E cando compra un tractor de 200 cabalos que costa 180.000 euros, se danlle 90, a mitad. Joder, pero que conste que o problema maior que vamos a ter, porque a pesar desas axudas, e a pesar de que nestes momentos as explotacións son rendibles, que non vamos a ter subvención ou solución de continuidade, entende? Non sei se virá xente de fora, alquilará estabulacións, por aí. Eu ainda lle dicía outro día un parente meu, dice, oye, porque teño que ir a ordeñar, pero pon un robot, se me vou jubilar dentro de 3 anos. Dixo, pero, pois eu pondrío, porque co robot, se queres alquilar a explotación, probablemente teñas máis posibilidades de alquilar a que non. Digo eu, pero a solución de continuidade triste. Eu li outro día, o 65 o 50% das explotacións gandeiras de Galicia están en máis de 65 ou máis anos. Ese é o problema. Non é o problema de quitarlle uns euros, joder, no IFIO, É verdade que hai cousas que non... ao mellor non estamos ben centrados. Pero cando dice usted das axudas da política agraria común, son axudas que veñen as exportacións por unha serie de condicionantes determinados. Do primeiro pilar, que as axudas do segundo pilar para temas que fan inversións. Pero, a ver, Estelantis está vindo un porrón de diñeiro público, nadie pon duda de eso. E outro tipo de... Pero o mellor non está ben feito eso tampouco. Claro, pero que a veces é que sáleme, de verdade, sáleme a vena sindicalista a veces aquí, no sentido de que cando se me pon o primeiro foco no tema das axudas que comen as culturas e gandeiros, é que por naturaleza me reboto, digo, pero son axudas que veñen perfectamente datadas de 5.000 millóns de euros cada ano, que afectan as explotacións, pero que teñen que cumplir unha serie de requisitos. Eu faría de outra maneira. Nós temos que consumir leite todos os días. E queixo cando nos temos ganas ou que sexa. Pois pagar máis por litro de leite, por kilo de queixo, e deixarse destas cousas. Hai moitas economías que non poden permitirse o dinheiro de pagar por un brick 3 euros. Pois hai que botar man desas economías. E tampouco hai moitas familias que non poden pagar por un kilo de carne 20 euros. Iso aí non é. Non, pero usted saca as axudas. É por falar. E aquí a carne, que tamén yo digo, eu teño a miña sobrinha en Mallorca e dice que un kilo de filetes ali son 28 euros. Cando aquí están a 12, me parece, ou 13. Oiga, pero tamén os salarios serán distintos, non? Se nos poñemos con isto, acabamos mañá. Pero bueno, usted ten unha empresa, ou eu teño unha empresa, que nos paguen os nosos produtos como é debido, e despois xa farei os números na miña casa, que non nos fagan outros, con axudas e subvencións e tonterías, joder. Non o entendo, de verdad, porque despois nas axudas tamén hai un barullo da leche, que onde deronlle a aquel e a mí non, e o outro tampouco. Cristo, págalle o litro de leite a 80 céntimos e depois xa fará en os números e xa comprará o tractor e a maquinaria que necesita e pondrá o robot e o que sexa. Eu sería partidario deso. Pero bueno, hasta, oye, boas festas, boas vacacións, boas festas e hasta o mes de setembro. Vale.